quitaría a tapa do lado da roda esquerda, que é o exterior da caixa, e accederíamos por un lado ao sensor de posición do MG2, no cal temos 3 tornillos que anclan exteriormente o sensor, 1, 2 e 3, que non fa falta afloxalos para quitar a tapa. Quedaría o sensor con súa ubicación, despois de soltar a instalación, veríamos a leva do MG2, o bobinado coas tres fases, o eixe da bomba de aceite, que iría engranado a partir de aquí. Esta sería a disposición da bomba de aceite. E aquí veríamos o bobinado do MG2, que é o motor principal de movimento deste vídeo. Para extraelo temos o inconveniente de que, ao ser un imán, fai moita forza no seu aloxamento e hai que ter precaución a hora de quitalo no momento que o imán pare de facer a súa función. Para extraer o MG2, no noso caso vamos proceder extraendo o conxunto de MG2 co seu bobinado, porque debido á forza do imán que temos que vencer na súa ubicación con respecto ao bobinado, consideramos que extraendo o bobinado motor que a extracción é máis simple. Por cal vamos quitar os tornillos, fixaríamos e quitaríamos os tornillos da súa ubicación, son 3 os que temos bobinados, e procedemos á extracción do conxunto. Unha vez extraído o conxunto, vemos que a forza de imán é capaz de suxeitar o motor sobre o bobinado. Para ver a capacidade que teñen os imanes, podemos ver que, ainda que ten un elevado peso o conxunto bobinado, podemos ver o MG2 en súa ubicación, sin o campo, onde coa súa leva de posicionamento. E vemos aquí o movimento ao diferencial. O movimento transmitiríase a partir do botón principal, conxunto de cascada de piñóns, e, como vemos aquí, ao diferencial dianteiro, o diferencial convencional. Unha vez extraído a parte externa, que é onde temos o MG2, podemos separar a súa carcasa e vemos o conxunto de corona principal de movimento, a súa transmisión mediante piñón corona, o diferencial dianteiro. Na carcasa externa temos o sistema de refrigeración, vemos aquí unha boca dun dos manguitos, a palanca de posicionamento que nos permite a posición parking, que o que fai é desplazar o selector. Este enclavaría a saída á corona principal e fixaríamos o movimento ao diferencial nesta cascada de piños. Estamos fixando a coroa de movimento principal. Tamén teríamos nesta mesma carcasa as tuberías que irían ao circuito de refrigeración de aceite da caixa, e aquí vemos os pequenos filtros interiores na zona baixa da caixa de transmisión.
extraeremos a piñonera interior, este sería intermedio, diferencial, convencional, esta sería la ubicación de sus componentes. O movimento da corona principal transmitiríase o diferencial. Sempre que se mova a corona principal, móvese o diferencial. Nun sentido ou no outro. E ao revés, se se move o diferencial, móvese a corona principal. Este sería o conxunto de planetarios que move o eixe da bomba de aceite e que viría do lado motor térmico, que iría ubicado hacia o MGU. Aquí vemos o movimento do Sol, os planetas e a corona. Vemos aquí o conxunto de planetarios, Sol, que iría ubicado no MG1, vemos que o motor térmico temos a transmisión de movimento deste elemento e se giro o motor térmico, giro o MGU. Mediante MGU, se necesitamos arrancar o motor térmico, giramos MGU. O motor térmico empezaría a girar, faría o MGU de arranque. Cando alcance as revolucións do giro do motor térmico, o motor térmico arrastraría o MGU. O movimento de MG2 transmítese á corona principal e, como dixamos anteriormente, se se move a corona principal, móvese o diferencial. Ou ao revés, o movimento de rodas que se transmite ao diferencial, móvese o MG2. Do lado volante motor, unha vez extraídos os tornillos da tapa do lado volante motor, este sería o bobinado correspondente ao MG1, que iría xeito con 3 tornillos. Esa é a súa disposición do MG1 coa súa leva, o zoom e o sensor que veríamos aquí no interior da caixa de posición, co conector da sonda de temperatura e o conector de sensor que irían nas salidas correspondientes. Esta sería a caixa de transmisión dianteira, lado motor térmico, frente, según Toyota é unha tipo P310, aquí teríamos as saídas do diferencial dianteiro, a esquerda e a dereita, lado
motor térmico, e esta sería a parte traseira, o diferencial traseiro, co seu diferencial e as saídas dos baleares, que sería o motor MGR, como vimos no seu desmontaxe. Que sería tracción dianteira e tracción traseira, co cal, cando os dous conxuntos de transmisión se poñen a funcionar, teríamos no Lexus RXH un vehículo con tracción ás 4 rodas.